boas noites. En primeiro lugar, agradecerles a súa presencia neste segundo día de xornadas de UME, pedir disculpas por fallos informáticos e agradecer aos técnicos que nos viñeron a botar unha mão. Tratarei de ser breve na presentación. Hoxe temos a sorte, polo menos eu penso así, de ter entre nós os membros da outra asociación veciña. Veciña en dous sentidos. Veciña no sentido de que están traballando nun concello aí veciño, en Xermade. Veciña tamén polos obxectivos que persigue, porque hai algún deles que coincide con nós tamén. Temos puntos de coincidencia. Hoxe temos con nós a Manuela Vilaboi Romero, pedagoga e traballadora do Concello de Xermade, Xosé Manuel Felpeto Carballeira, presidente da asociación. Iba a estar tamén Xesús Rodríguez Rodríguez, que era vicedecano da Facultade de Ciencias da Educación, pero que por motivos persoais non puido vir. Eles vanos a contar un pouco como levan adiante o seu traballo, que eu personalmente podo dicir que é moi importante. Primeiro, como traballo de dinamización dunha sociedade rural, sempre que as circunstancias me permiten, eles saben que asisto ás xornadas. Polo tanto, podo asegurar que o vivín. En dúas ocasións convidaronme a ir a falar nas xornadas, a tomar parte desas xornadas. Nunha falei sobre o Museo Etnográfico, outra sobre UME. E ademais, eu penso que tamén é importante, porque son quen de relacionar aos maiores cos máis novos. Daí as xornadas interxeracionais rurais que eles organizan todos os anos. Unha das cousas que máis desenvexo, xa xo teño comentado nas veces que estou ali, a capacidade que teñen de congregar a xente, eu penso que vai de 0 a 100 anos, polo menos, polo que puiden observar cando fun, esa capacidade teña. E ademais, moitísima xente. Eu penso que se lle xunta prácticamente Cabreiros e Xermade, todo completo. Ben, eles o que van facendo é iso, ir recuperando para as novas generacións todos aqueles aspectos sociais e cotiáns que co paso do tempo vanse perdendo e vanse esquecendo. Podería dicir moitísimas máis cousas, pero penso que é mellor que falen eles e que o conten eles. Por a miña parte, moitas grazas e todo só. Gracias, Xosé María. Bueno, moi boas tardes, noites. E para nosotros, o primeiro é darvos as gracias a vos por asistir, por aquí estar un poquinho do vosso tempo con nosotros. E nosotros intentaremos ser o máis sueltos posibles na nosa disertación e que sexa o máis ameno posible. Queremos falar, como ben dixo Xosé María, das xornadas interxeracionais rurais que se celebran en Cabrils no Concello de Xermade. Tamén darlle as gracias aquí a Xosé María pola súa xetivación e, sobre todo, todo o que acaba de dicir, ainda a nós nos dá un empuxe e unha certa ilusión para seguir traballando nese senso, non? Creemos, entonces, por esas afirmacións, como el, como colaborante, mas como INTE, que o tempo que levamos empleado aquí, merece a pena. Nosotros estamos así, aunque hai luces e sombras, como en todos os proxectos. Menos sabedes, a todos os que estamos traballando nesta dinámica, sempre hai luces e sombras. Se non creéramos que hai máis luces que sombras, estaríamos agora cabizbaixos e pensando en tirarnos, en tirar todo pola borda, pero non é así, afortunadamente. Cando falamos de UME, a nosotros ali, tedesnos que permitir que teñamos unha envidia, unha envexa sana. Unha envexa sana. UME para nosotros significa algo que quixéramos ter tamén ali, no Concello de Xermade. Porque necesitábamos tamén que houbera quen, como a UME, abrira os ollos, ensanchara os oídos, ver a fala a un patrimonio que temos sempre ao noso redor, un patrimonio que ás veces non vemos ou non queremos ver. Sempre foi, eu dixen moitas veces a Xosé María, que era un proxecto que estaba aí pendente, pero no rural é moi difícil, porque casi sempre se aglutina todo en moi poucas persoas. Entonces, aunque a idea está aí, e o xermen pode estar en calquer momento a punto de sair pa diante, complícasenos moito, por cuestións de tempo, mas por cuestións de outras razóns, que non veñen ao caso. Pero seguimos afirmando que UME para nosotros é unha envexa sana.
e desexámoslle toda a saúde do mundo, e que perviva durante moitos anos, porque facedes un traballo increíble. E dai as nosas gracias, non? Tamén, agora mesmo aquí, nos enche un pouquiño de responsabilidade, por dous motivos, comentábamos Manuela Maseu, pero dous motivos básicos. Un, porque o venres pasado tú estes aquí a Antón Costa, non? Antón Costa, pois, é un mestre en pedagogía, que Manuela conoce perfectamente. Eu tuve a sorte de estar aí 3 anos con ele en Santiago, mas noutras ocasións, pero a razón dunha xornada sobre a escola unitaria e dun traballo sinxelo e humilde que fixemos nosotros sobre a escola unitaria de Cabreiros, pois tuvemos a ocasión de disfrutalo, como vosotros este venres. E claro, agora mesmo estar aquí no seu sitio tamén se nos poñen un pouco os pelos de escarpias, non? As cousas como son. Porque ele é un mestre de mestres, evidentemente. Outra responsabilidade pasa porque nosotros este proxecto presentámoslo en máis sitios, onde nos chaman procuramos ir, se non son os 3, son 2, tal, pero procuramos ir. Por nosotros é un placer sempre. Pero comprenderedes que aquí, nas Pontes, sempre ten unha connotación especial. Para nosotros ten unha connotación especial. E así o queremos deixar patente aquí. Manuela é daqui, nativa daqui, evidentemente. Eu non son nativo daqui, nací en Cabreiros, son de Cabreiros, pero, como sempre digo, tiría que vivir 7 vidas para agradecerlle a este pobo todo o que me leva dado. Son un fillo adoptivo. Entonces, pois para nosotros sempre ten esa responsabilidade, ese plus añadido de ter que estar aquí diante de vosotros, aunque sodes todos coñecidos, amigos, familia, pois sempre ten ese plus a maiores, non? Entrando xa na presentación, e como ben vedes aí, axudados un pouquiño polas fotos, vamos a vertebrar un pouquiño a nosa charla, un pouco lle daré, outro pouco vai dar Manuela, e así intentaremos que sexa o máis ameno posible. Vamos facer unha pequena presentación de o porqué, como e a donde queremos chegar, con esas luces e con esas sombras, pero vai ser así nesa presentación. Despois, entraremos un pouquiño no entripado da cuestión. Aí sí que xa deixarei a Manuela que vaya camiñando por eses camiños, de que ese entripado nos leva a cal é o esquelete principal destas xornadas, como derivan, e despois ao final como vertebran ou como foron vertebrando noutras situacións e noutros proxectos que a la luz están e falaremos deles. Ao final un pequeno epílogo e despois contamos coas vosas preguntas e coas vosas co que queirades saber ou que queiramos nosotros humildemente aclararnos, non? Como ben vedes aí, nosotros esta anagrama vai en todos os tríticos, vai en todos os carteles desde que empezamos hai 9 anos con esta historia, non? Dixemos aquí a un veciño daqui das Pontes, a Barcala, seguro que moitos de vosotros o coñecedes, un artista, un verdadeiro artista. Estuvo-nos escoitando, escoitou todo o que tuvo que escoitar, ou creo, e foise. E veunos con algunhas alternativas. Cando nos puxo isto diante da mesa non fixo que falta que seguira máis, non? Reflexaba moito o noso sentir, o sentir que nosotros intentamos transmitirlle. Son dúas persoas maiores, como ben vedes aí, diante dos dous nenos xogando, no sol por da tarde, unha estrella cotidiana, en moitos sitios, non? E están intercomunicándose. Nosotros queríamos esa intercomunicación, para nosotros era vital esa intercomunicación. E sobre todo despois, con esa intercomunicación, de debate, interxeracionalmente, porque non nos importaba, como ben dixo Xosé María, as idades. Uns aprendemos duns, enseñamos doutros, e despois iremos vendo, pouco a pouco, porque hai para todos. Entonces, este foi o que nosotros escollemos. Como vedes tamén, entre os dous yogures esos que está o señor e máis eles falándolle, pois hai un fío que os comunica. Ese fío conductor, entendimos desde o principio, desde o primeiro momento, que tiñamos que ser nosotros, pois, servir de puente, servir de guía, non? Un pouquiño, para que esa intercomunicación funcionara á perfección. Aí pode haber máis sombras que luces, porque despois un pouquiño creo que ven suliñar eso, non? Funciona mellor hacia unha parte que hacia outra. Pero, bueno, ese fío conductor seguimos sendo nosotros, traballamos para que eso sexa así. É unha das cuestións, eu sempre digo, eso é moi, falo subjetivamente por min, non? Tuve unha sorte de vivir no medio desas dúas etapas. Eu cando tiña 15 anos, 18, 20 anos, pois os que teñen agora 70, 80, 90, pois tiñan a miña idade. Eu coñecíos, enseñaronme a medrar, enseñaronme todo o que sei. Pero eu despois fui camiñando hacia adiante, hacia onde estou agora, con 52 anos, e tamén puiden valorar e coñecer os que viñan atrás. Estas xeneracións que levan un ritmo trepidante,
Non é que esteñan nin mellor, nin peor, nin teñan, sabe máis nin menos, teñen máis posibilidades. Nosotros estábamos igual, para os nosos tempos estábamos igual, pero teñen máis posibilidades, hai un abanico de posibilidades moito máis amplias para eles, non? Entonces, de aí ven que vos vou poñer 3 exemplos desa intercomunicación. 3 exemplos que 2 vámonos visualizar aquí en 2 fotos e outra, pois, vou dicir de viva voz porque é un proxecto que se vai a presentar nestas xornadas do ano que ven, non? Aí, como ben vedes, pois vedes uns rapaces con un portátil e ao lado, pois, temos un veciño noso, Ovidio. Naquel momento podría ter uns 78 anos, máis ou menos. Isto hai 4 anos ou por aí. Xeneramos que as novas tecnoloxías eran útiles para as persoas maiores. Claro que son útiles, todo é útil. Entonces, eles eran os que tiñan casi a obriga de explicarlles como realmente podían acceder a elas. Aí vedes aí por detrás, pois, para matar incluso estas tardes longas de inverno, como se podía xogar a un xogo tan sencillo como o Trivial. Pero despois, desde aí, toda a mañán, fomos avanzando e incluso este señor Ovidio, o noso veciño, se puido comunicar con seu irmán, que está en Francia, e puido falar con el perfectamente, polas novas tecnoloxías, polas redes sociais que agora mesmo temos, e puido falar con el. Subiron máis xente aí, pois, cousas tan sencillas para nosotros, pero para elas as vían tan lexanas, como pedir cita na Seguridade Social, mirar unha cuenta de banco, pedir unha cita para cambiar o DNI, cousas que a nosotros nos sonan, bueno, pues casi o que facer diario. Pero para eles, isto significou que se avanzara despois, máis adiante, en cursos de internet para maiores. Foi un incentivo para que eles foran ali, para que eles traballaran, para que eles non tuveran medo a estas tecnoloxías e arrancaran desde esa perspectiva. Claro que, como a todo, uns aproveitaron máis, outros menos, pero sempre pasa en cualquier cousa. Eu tamén igual, ahora mesmo tamén estou chegando tarde a certas cousas, porque me costa máis traballo que me costaba. Neste caso, houve moita xente que aproveitou e outras quedome sempre coa palabra, coa frase, que me dixo unha veciña dali, despois de levar 2 meses, e fomos visitar ali ás aulas, e salía por ali adiante e dixo: Felipeto, non sigo, porque cheguei tarde. E dixo: vale, non hai problema, non hai problema. Evidentemente, puido ser que chegara tarde. E se para ela era un sacrificio, pois non era. Pero aquí se intercomunicaban así. Agora, como vemos, cambiamos os papeles. E no tema dos obradoiros dos xoguetes tradicionais, que agora tamén está un pouquiño, aunque seguimos tendo esta filosofía, non? De que a xente maior enseñe. Agora tamén temos outros talleres onde o fan xente un pouco máis profesionalizada, non? Sabemos que ahora mesmo o xoguete tradicional en Galicia está nun auge bastante alto, afortunadamente, e tamén veñen 2 profesores, sobre todo un de Tui e máis un de Lorenzana, que nos axudan moito nesta actividade, Manolo e máis Pepe. Pero aquí o vídeo pasa de ser un alumno a ser un mestre. Está enseñando aí, as persoas que queiran, as rapazas, tal, pois, o que é facer unha simple grilleira. Simple grilleira, pero de simple telita marinera. Hai que saber facela e hai que saber os mimbres como é. Entón, el, neste caso, está actuando aí como mestre. Síguese cumplindo ese intercambio de coñecementos, non? O terceiro exemplo, para terminar e para deixar despois, para deixar paso a outras cousas, é importante porque estuvemos participando hai un mes e medio ou 2 en Santiago, na Universidade de Historia, dun proxecto que nos invitaron alá e fomos, non? Estuvemos lo vendo. Entón, a min chamoume moito a atención porque era sobre a landra. A landra, o fruto que dá o carballo. E, bueno, pois, claro, eu pensei, Dios mío, terá tanto que dicir sobre a landra para botar ali toda unha mañá. Unha mañá é unha tarde, é máis. Entonces, gustoume tanto o proxecto, cando a mí me tocou o turno de palabras, pois, casi vía un pouquinho fato dar adxetivos, porque era todo tan fenomenal o que ali acababa de ver, que o primeiro que se me pasou pola cabeza estando escoitándos, tanto teórico como prácticamente, era se o podíamos levar a Cabreiros, que o vamos a levar, van a estar estas xornadas que veñen, e despois que pensarían 2 persoas, vamos a poñer xa de 80 anos ou tal, cando estuveran vendo todo o proveito que se saca ahora mesmo a landra destes estudios que se están sacando, este proxecto que é da Universidade de Santiago en Historia, e o primeiro que creo que lle diría un ou outro oído sería, bueno, a cantidad de cestos de landras que carretío pos cochos, e manda leches o que me están contando esta xente. Ali, pois, bueno, entre outras cousas, que nos mandaron máis ou menos un dossier do programa que se vai a ver toda a mañan ali, pois é un pouquiño de onde ven a landra, tanto antropolóxicamente como económicamente, como foi e é, foi máis que é, non? Podía ser económicamente para calquer familia un sustento,
despois como se traballa sobre a fariña que se saca da landra, como hai que cuidar os carballos, e despois vais a facer ali prácticamente o tema do pan de landra, biscoitos, que por certo está moi rico, que provei ali, biscoitos, galletas e tal, eso vais a facer todo ali. O sea, que é un aproveitamento dun produto que moitas veces temos pasado por ao pé del e nin siquiera facerlle caso. Gustoume tanto o proxecto, a Manuela tamén, a Suso tamén, que, bueno, xa quedamos en que nestas xornadas que ven estarán ali. Falaba desto porque tamén aí se cumple tamén esa interxeracionalidade. A xente nova que agora ten ese abanico de posibilidades que antes falaba, que non tiñamos igual nós tan aberto, agora pues, fan ese tipo de estudios, eses estudios é lógico que os transmitan ás persoas que poidan facelo, pero neste caso as persoas maiores quizás sexa ainda moito máis aproveitable. Bueno, isto sería máis ou menos a modo de presentación. Isto é o que nosotros intentamos facer. Intentamos interxeracionalmente intercomunicar, non nos importan as edades. Sabemos que no rural, polo tema xeográfico, é moi difícil. Eu poño un exemplo sempre. A primeira xornadas que fixemos, alá polo 2005, unha veciña nosa que xa non está, cando acabaron, o terceiro sábado, veu cabo de min e díxome: José Manuel, pero isto que son? Todos os sábados do ano? Porque ela quería que fora todos os sábados do ano. Ese é un gran problema que temos, non? Porque que máis quixéramos nós que facer actividades todos os sábados do ano, pero é moi difícil, é moi complicado, ainda é difícil nunha villa, para canto máis non... Eso sabio ben aquí, Manuela. Agora voulle deixar o turno a Manuela. Manuela ven a conocedes, é a pedagoga do Concello de Xermade. Temos esa suerte de que seña a pedagoga do Concello de Xermade. Eu sempre digo dela unha cousa, porque profesionalmente é un 11/10, pero tamén é algo que se lle exixe. Calquera profesional sabe que se lle exixe. Acaba de salir dunha universidade, hai 10 anos, hai 15 tales, vanlle exixir. Pero para traballar desde un punto a outro, nun Concello de Xermade, onde a casa de Lousada de abaixo, a casa de Momán, hai 35 km, e desde a Azureira de Momán, de Roupar, perdón, hasta a capilla de Codesido, onde acaba Burgás, hai outros 35, é moi complexo. Entón, a parte de ser unha boa profesional, ten que ser valiente. Entonces, ela, todo isto que se fai aquí, eu creo, nas xornadas, é un complemento de outras xornadas, de outras actividades que se fan ao longo do ano en Xermade. Xermade é máis que Xermade, Cabreiros, en Roupar, en Lousada, en Miraz, en Momán, e quizá con eso se manteña un pouquiño vivo. E se palíe unha das grandes enfermedades que no eixo rural, hai en calquer lado, pero no eixo rural quizá sexa máis agravante. E cando en dosis pequenas é moi, incluso é halagadora, en dosis grandes é terrible, que é a soidade. Manuela, eu marcho por recreo, toca xa ti. Vale. Bueno, pues en primeiro lugar, moitísimas gracias a Ume e a Xosé María, que foi a persoa que se puxo en contacto con nós para esta presentación aquí nas Pontes. Moitas gracias a todos vos, ao Concello tamén, por acompañarnos hoxe. A verdade é que, o que dicía José Manuel, eu me sinto como moito máis responsable porque estou na miña casa e sempre o queres facer ben e agradar a túa xente, non? Falando un poquinho aquí das xornadas, o que dice José Manuel é certo. Eu ali no Concello estou contratada para levar o programa de educación familiar, e despois de que empezo a traballar ali, pois coñezo as xornadas interxeracionais. Eu o primeiro ano de xornadas aínda non estaba por ali, e no segundo ano xa eles, con todo ese interés que teñen polos temas sociais e demais, desde a asociación, desde a propia universidade tamén, nos invitan ao Concello a empezar a formar parte desas xornadas que les fan. O sea que para min os padres, para min e para todos, os padres destas xornadas son a Universidade de Santiago e a Asociación de Veciños de Cabreiros, non? Dentro de todas esas actividades que se fan e que se programan, nosotros este ano pues, estamos en novembro, pero xa desde outubro estamos preparando as do ano que ven, que serán a finais de maio e os 2 primeiros fines de semana de xuño. E dentro de todas as actividades pues, facemos un montón de conferencias que todas teñen unha razón de ser.
igual que o resto das actividades que facemos no Concello, non? Un pouquiño, pois, a veces que te reúnes con xente e falas de determinados temas e ves que hai un interés por determinadas situacións ou coñeces algunhas situacións pois que son típicas, por exemplo, enfermedades que son máis propensas a persoas maiores ou persoas xóvenes ou que son de todas as idades. Entón, un pouquiño, nosotros tratamos desde temas de cardioloxía, invitando sempre a persoas, como decimos nosotros, de primeiro orden e que nos acompañan sempre e cando ven realmente todo o traballo que se fai nas xornadas, pois despois nos levamos ese agradecemento que para nosotros tamén é unha honra. Contamos eso con Nicolás Vázquez de Juan Canalejo, co profesor Lino Vázquez tamén da Universidade de Santiago, falándonos de depresión. Este ano contamos tamén con Francisco García Novio para falarnos sobre o tema de uroloxía, de próstata. Son temas que normalmente despois a xente participa moito nos turnos de palabra, porque casi todo o mundo coñece ou está pasando por algunha enfermidade parecida. Despois, sobre enfermedades reumatolóxicas, entonces contamos con a GAL, coa Asociación Galega de Lupus, coa Asociación Galega de Fibromialgia, e ademais traemos un reumatólogo para que nos explique e podamos entender realmente pues, en que consisten estas enfermidades e que despois podamos buscar outro tipo de información posterior, ¿no? Despois a estas charlas. Tuvemos conferencias desde astronomía, donde ademais se fixo un obradoiro pola noite, pola tarde, se fixo unha conferencia para todo o mundo, pero despois a noite nos xuntamos todos na plaza dali de Cabreiros, todas as persoas que quixeron, e estuvemos mirando as estrelas e tivemos unha explicación práctica con Salvador. Contamos tamén con María, de Meteo Galicia. Despois presentamos tamén, porque decíamos, bueno, porque a xente do rural pois non ten esa cercanía á universidade e demais, pois se puxo a disposición da xente pois o cuarto ciclo universitario. Sabemos que hai algunhas persoas que de feito están indo a Ferrol, a universidade. Despois ali tamén, a través de outras historias, pois naceu tamén a UNED Senior, que están ali en Momán. E despois, bueno, unha das cousas así que eu comento a veces é que moitas veces, sobre todo a xente maior, no? Aínda que os novos, eu tamén detecto esa non preocupación, todo o contrario. Nosotros, por exemplo, fixemos unha actividade con maiores fai uns anos co Centro Quérote da Xunta de Galicia, que normalmente traballan con xuventude, temas de sexualidade, de información e demais. E eu decía, e por que iso non se fai con maiores? Os maiores tamén teñen inquedanzas, tamén teñen curiosidades, tamén poden ter necesidades, e eu creo que deberíamos de irlles dando pois esas respostas a moitas preguntas, non? E fixemos un pequeno obradoiro, participaron unha serie de persoas maiores, e decidimos facer en estas xornadas tamén unha charla sobre sexualidade desde a nenez á adultez. E tamén esta charla veu un pouquiño porque hai actividades que os maiores chas demandan, pois un curso de relaxación, pero, por exemplo, nunca che van a demandar, ou polo menos ali a mina demandou un curso de sexualidade, pero sí que lle ofrecimos e participamos nunha investigación e despois nos invitaron a presentala en Madrid, no Inserso, fai 2 anos. E entonces, a raíz deso, fixemos esta actividade tamén, esta charla con Benita Martínez, que é a matrona e sexóloga do Centro de Saúde de Vilalba, e na que, como podedes ver, esta é entrada libre, pero estaba o salón prácticamente cheo, o sea, que iso é unha boa sinal de que a xente lle interesan outras cousas, ademais de facer bordado e outras actividades que tamén están moi ben. Ao longo destes 8 anos, tuvemos conferencias de todos os tipos, de saúde, propostas asistenciais ás que viñeron pois, desde gregos hasta o animador sociocultural de Vedra, que é fantástico, e outras compañeiras como Trini, do Concello de Taramundi. De nutrición, falouse da historia de Xermade, presentación de libros como o de Xermade do meu pobo, conversas cos maiores sobre as segas en Castela, porque o que máis e o que menos ten algún coñecido familiar que pasou por eso, ¿no? Sobre Alzheimer e Parkinson, sobre como interpretar un análise de sangre, que a veces nos chegan os papeles ás mans e non sabemos interpretalo, pois ese tipo de cousas, ¿no? A presentación da Universidade Rural Galega, sobre fisioterapia de maiores, o antes e o agora da escola rural, sobre o cancro, sobre como envellecer de un xeito saludable, o Sistema Galego de Benestar, onde nos acompañaron compañeiras da Xunta, sobre Pepa a Loba, un mito de realidade, que vos falará despois José Manuel, sobre a saúde da muller a partir da menopausia,
sobre os dereitos e as sucesións e os bancos de terra, pasado e presente e futuro de Endesa, que tamén estamos limítrofes e nos afectou ao Concello de Xermade igual que o das Pontes, non? O papel dos maiores no século XXI, a cultura da talla, a recuperación dun oficio, sobre as estrelas se falou, sobre unha persona maior que estuvo con nosotros falándonos do seu libro Miudezas, pensamentos sinxelos dun home vello, sobre a inmigración, co que ademais fixemos un traballo que co tema da inmigración o que fixemos foi un pouco poñernos en contacto cos inmigrantes do noso concello, invitalos a que viñeran a xornadas de Cabreiros e que nos contaran a súa experiencia no noso concello, como chegaron aquí, por que, como estaban vivindo a súa experiencia no noso concello. E despois fixemos tamén xusto ao revés, invitamos aos nosos emigrantes, a xente do noso concello que se tuvo que ir a Argentina ou a Suiza ou a Inglaterra e bueno, pues salieron de aí cousas moi bonitas, non? Sobre os xogos tradicionais, sobre o liño. Despois tamén aproveitamos, como temos unha escola moi bonita, moi grande, na que podemos facer bastantes cousas, pois sobre exposicións. Como vos decía José Manuel, aparte de facer os obradoiros de xoguetes e de xogos populares, se traen exposicións sobre esas temáticas, non? As 3 primeiras diapositivas de arriba precisamente son de exposición de xogos e de xoguetes, e as 3 fotografías de abaixo son da exposición de Clara Naseiro, que vosotros moita xente daqui a coñece porque fan os cursos de talla con ela. E despois un pouquiño, pois bueno, tamén o que facemos, aproveitamos as xornadas para facer as presentacións das ofertas culturais tanto do noso concello como de outras, para que nosotros podamos ofrecer o que nosotros facemos en Xermade, pero tamén para poder aprender do que fan en outros concellos e sempre poder mellorar e sempre poder ofrecer algo novo ou mellor aos nosos veciños, non? Entón, bueno, aquí un pouquiño que non me sale o que tiña aí o escrito, se me colaron ao cambiar ao PDF. Vos conto un pouquiño. Bueno, pues, eu, por exemplo, ali no Concello estou como educadora familiar. Entón, o meu traballo ali é un pouquiño un traballo educativo, psicosocial, de prevención, de intervención coas familias, de apoio. O que pasa é que cando eu cheguei ali, sí que é verdad que aparte de traballar con familias, se veía que a nivel de Concello, como institución, había moi pouquiñas ou casi ningunha actividade, a non ser as que se facían desde as propias asociacións de veciños, que en algunhas eran bastantes e en outras ao mellor non tanto, pero desde o propio Concello non se estaba ofertando actividade nas parroquias e en Xermade en concreto, non? E entonces, bueno, pues, a raíz de eso, falando co alcalde, pues, a sorte que temos ali é que tamén nos deixan traballar, pues empezamos con un proxecto para maiores, ¿no? E aí foi onde empezamos a facer actividades, pues desde relaxación, pasando por educación saudable, na que se lles falaba pues desde como colocar cousas na súa casa polo tema de alfombras, o tema dos fuegos, sabedes que moitas veces hai problemas ou incendios por culpa de braseiros e demais, bueno, pues tomar precaucións nos domicilios. Esas xornadas de saúde eran 3 días. E entonces un día lles falaba unha psicóloga sobre o proceso de envellecemento, outro día lles falaba unha traballadora social pues, dos recursos que poden ter eles nos servicios sociais pues, de distintas axudas, desde os balnearios hasta as pensións non contributivas, todo o que poidan ter nas súas mans. E despois tamén unha educadora social que lles falaba sobre todos estes temas de domicilio, non? Despois, bueno, pues, tamén empezamos a facer actividades de igualdade, de prevención de violencia de xénero, facemos concentracións, precisamente todo este mes tuvemos distintas actividades, estuvemos en Cabreiros o día 12 con 100 chavales do Concello de Cedeira, do Concello de Vilalba, e un pouquiño que queremos é tamén acercar o noso Concello a outros concellos que nos conozcan por fora, o que decía José Manuel, pois estuvemos con estas xornadas por sorte, pois en Chaves fai pouquiño en Portugal, en Ourense, agora, bueno, nos iban a invitar a outro sitio para o ano tamén pola zona de Ourense, vamos a Santiago de vez en cando a universidade, e hoxe estamos aquí e, bueno, que esperamos poder seguir facendo moitas cousas para poder volas seguir contando, non? Nosotros aí, bueno, que vos contaba, saleu este proxecto de dinamización para persoas maiores, que aquí non o podemos ver porque non se nos pede na presentación, pero os nosos obxectivos un poquinho era
educar e favorecer o mantemento da saúde nas persoas maiores, mellorar a súa calidade de vida e a calidade de vida das súas familias, porque había algunha persoa que sí que nos comentaba, nosotros o que facíamos é, primeiro nos reuníamos coas asociacións de veciños para decir, bueno, está claro que nun concello tan grande como Xermade, que ten 170 km cuadrados, non podemos concentrar todas as actividades en Xermade, teremos que mover, porque a xente que non pode vir en coche, que non ten coche, tamén ten dereito a ter actividades. O que está no rural sabe o que é eso, que moitas veces, se vives aquí no Freixo, pois hai sitios que non poden vir aquí ás Pontes ao Mirador porque non teñen como acercarse. Entonces, nosotros o que fixemos é reunirnos coas asociacións de veciños e dicir, bueno, para empezar, que podemos facer? Entonces, bueno, decidimos concentrar en 4 parroquias estas actividades. Entonces, un poquinho se empezou por aí. Entonces, pois unhos cursos os facíamos nunha parroquia, outros cursos os facíamos noutra parroquia. E de aí empezaron a nacer cousas. E ao falar coa xente empezaron a nacer inquedanzas e a contarche eles distintas historias. Por exemplo, en Momán nos comentaban que ali houve unha fábrica de velas, entón se contaban, pois fixemos ali un obradoiro de velas. En Roupar nos comentaban que ali fai anos se facía moito teatro, pois fixemos teatro ali, invitamos aos compañeiros, aos maiores de Caixa Galicia, do Centro de Caixa Galicia de Betanzos, viñeron a facer a súa obra de teatro ali e despois, a partir de aí, naceu un grupo e de feito hoxe en día pois están ensaiando e traballan e fan as súas sobriñas ali en Roupar. Tamén fan a festa das setas, igual que se fai aquí, máis pequeniña, pero tamén. Entón fixemos un obradoiro de setas para que aprenderan, como elas, as persoas da asociación de veciños son as que cociñan, pois que eles mesmos aprenderan outros pratos distintos para que non se fixera sempre a mesma cousa. Entón, que todas as actividades teñen unha razón de ser, nada se fai porque sí. Despois, por exemplo, ali a xente sale a pasear, hai nos que van con chaleco, hai nos que van sin el, se fixo un curso sobre educación vial para maiores. Entonces, bueno, un poquinho tamén para previr accidentes, ¿no? Charlas sobre cuidado da espalda, sobre cuidado do pé, elaboración de velas, un poquinho de todo, ¿no? Despois, a raíz de todo isto, bueno, vas coñecendo xente polo camiño e coñecimos a unha compañeira, unha psicóloga que quería facer a súa investigación de fin de tesis sobre a sexualidade no rural nas persoas maiores. E entón dixemos, Xermade é o sitio ideal, se veu a Xermade, conseguimos o que vos decía antes, claro, ela necesitaba 30 personas e como íbamos a xuntar 30 personas que quixeran facer un curso de sexualidade nunha parroquia, dificilísimo. Entón o que fixemos, como sempre, desdoblarnos. Para nosotros é moito máis traballo, porque o que facíamos aquí solo nun curso, tuvemos que ir a 3 parroquias durante 3 meses, facer a investigación e despois, bueno, nosotros chamamos ledicias do corpo e da mente, despois se fixo unha evaluación final e a verdade é que foi un éxito, porque nos deron un 8 sobre 10 sobre este traballo e a verdade é que eles aportaron moito, pero tamén se dixeron todas as cousas que eles aprenderon e que descoñecían, todos os mitos que había sobre sexualidade nas persoas maiores, e iso ademais o completamos con un tupper sex para maiores, como aquelas demostracións que nos facían cando nos viñan a traer as potas ou os tupperware a casa, ou os de Avon que nos traían, pois eso igual, pero con produtos relacionados con sexualidade. E despois puxemos unha película moi bonita que se chama La vida empieza hoy, de Laura Mañá, que é unha película precisamente de persoas maiores que van a un curso de sexualidade. E é unha película moi bonita que lles gustou moito e que estivemos facendo con eso. Por iso que vamos enredando todas as actividades, igual que de actividades que nacen nas xornadas e ao mellor despois aproveitamos e se fan no concello outras actividades distintas. Estas son algunhas das cousas que se fan ali. E despois, bueno, un pouquiño tamén facemos intercambios e viaxes con outras asociacións e con outros colectivos. Por exemplo, aquí a foto de la esquerda foi un intercambio que fixemos cos veciños de Taramundi. Pasamos unha tarde e unha mañán moi bonita, onde se implicou tamén o grupo de gaitas do concello, viñeron 20 persoas ou 30 de Taramundi, despois durante a mañán estuvemos na escola e despois comemos todos xuntos, fixemos unha xornada de confraternización onde se crearon lazos e vínculos, porque despois este ano estuvemos nosotros alá, e despois durante toda a tarde o que se fixo foi obradoiros onde cada un facía o seu oficio, sabía o que facía as navallas, o que tallaba as madeiras, fixemos o café de pota, fixemos os freixós, trouxose un lavadero destos de Mao antigo coas tinas de zinc e demais.
E despois, bueno, a foto da dereita foi que están aquí as nosas compañeiras de Friol. Estivemos o ano pasado en Friol, nos amosaron tamén iba a dicir o castelo, o museo maravilloso que teñen ali, e tamén fixemos unha xornada de confraternización ali. Ali empezou tamén o tema do liño, que despois se continuou e de onde naceu despois o documental que temos aquí, e se fixe un traballo increíble ao rededor do liño. Ali foi onde se fixeron as primeiras plantacións, ainda que non foron así moi alá, pero bueno, polo menos o xermen xa se leu. Despois, a foto que temos no medio foi dunha visita que fixemos o ano pasado tamén a Monforte, ao Pazo de Tor. Estivemos nas Pontes, visitamos o Museo de Monte Caxado, a Casa do Mel da Capela, e este ano, a raíz de precisamente de todo isto que naceu en Friol, con Paquita e as súas compañeiras, sobre o liño, hai unha asociación moi interesante en Vilalba, en Insua, a Asociación de San Bartolomeu de Insua, unha asociación de mulleres que tamén traballan e fan todo o proceso do liño, desde o plántano hasta o tenguido. E bueno, con esas mulleres, co grupo de aquí, con Muxarega, que puxeron a música, se fixe un traballo documental, que bueno, nosotros sempre decimos que os documentais que temos aquí, a verdade é que deberían de estar en todos os centros educativos para que puideran coñecer ou puidéramos coñecer moitas cousas que de outra maneira descoñecemos, porque hoxe, se non son os nosos maiores os que nos transmiten toda esa sabiduría, todo eso se perde. Miña nai xa non plantou o liño, nin veu como se facía, e miña nai tampouco non ten 30 anos, ten bastantes máis, e xa non me pode contar todo ese proceso que hasta ahora sí que nos poden contar os maiores, non? Despois, outra das actividades que se fai e a que se dedica sempre unha tarde inteira son empezamos primeiro facendo xogos populares e tradicionais. Para eso, xa varias veces se fixeron conferencias sobre xogos, tanto aquí, en Galicia, os compañeiros, non sei se vou pasar de tempo. Perdón. Aquí temos a Pepe precisamente e a Manolo García, que eles son uns investigadores sobre o xogo e o xoguete tradicional. Bueno, un poquinho nosotros o que facemos en estas xornadas é que buscamos xente voluntaria e intentamos aquí involucrar a xente xoven, por isto tamén do que falaba antes José Manuel, de ser interxeracionais. Entón buscamos que o voluntariado, de feito este ano, o voluntariado, gran parte do voluntariado foi de un curso de aquí, de As Pontes. Estaban facendo un curso, estaban interesados en coñecer as xornadas e o que facemos en Xermade, e o presentamos, e de aí viñeron, creo que foron 8 ou 9 persoas de voluntarias ali ás xornadas. Non son as que salen en esta foto, pero sí. E despois queríamos ir un poquinho máis alá, entonces dixemos, vale, os xoguetes están moi ben, pero os xogos están moi ben, pero vamos a facer tamén xoguetes. E entonces aquí, claro, a través de Manolo e de Pepe, o que decía antes José Manuel, desde unhas cañas de bimbio ou de unhos xuncos, de unhas noces, de unhas... todos os xoguetes que poden salir de aí, que moitos de vos xa coñecidos, porque cando erades nenos e ibades ao campo, mentras ao mellor se estaban alindando unhas vacas, se xogaba co que había a man, non? E entonces, bueno, dependendo da época do ano, que se fan uns xoguetes ou se fan outros, un poquinho era o que eles nos amosaban aquí. E esta actividade sí ten moitísimo éxito, porque a xente, claro, isto sí que o descoñece bastante, os xoguetes, os xogos máis ou menos sí que se van recordando e se xogou máis, pero o tema dos xoguetes sí que é moito máis descoñecido. E por iso este obradoiro eu creo que sí que ten moito éxito. Despois, o que sí que facemos, e é aí como unha peniña e unha espiña que temos clavada, é o tema de que nosotros invitamos a todos os centros educativos de toda a comarca, a todos os das Pontes, Vilalba, Guitiriz, Rábade, bueno, toda a zona que nos rodea, Muras, etcétera. Pero temos que decir que sí que é verdade que viñeron, creo, non sei se foi o segundo ou o terceiro ano, viñeron 60 nenos, mas moitos pais do colexio de Monte Caxado, daqui das Pontes. Despois, son as luces e sombras que comentaba José Manuel, daqui das Pontes. Pero sí que notamos en falta máis implicación dos centros educativos precisamente por eso, porque é unha actividade que sí que se fai moito para compartir entre nenos e pais e máis,
e que nos dá moita mágoa que non se acaben de implicar máis, non? Os centros educativos en este caso, porque de feito algún ano hasta se puxo un autobús para ir por todas as parroquias e non houbo afluencias de nenos. Despois, sí, a xente maior, se vamos enredando precisamente con estes xoguetes e demais, sí que están participando moito. E despois este ano coñecemos unha actividade moi divertida, que foi o lanzamento de Goxo, que é a foto que vedes abaixo á dereita, e é un lanzamento de cesto, que é típica dunha asociación de veciños que hai en Friol. E nos viñeron a enseñar a competición de lanzamento de Goxo, que ademais tuvemos distintos premios, implicamos a xente, en este caso o restaurante Ares dali do Concello, nos deu un premio, o Spa de Vilalba nos deu para entregar outro premio, e bueno, despois decir que estas xornadas desde xa fai varios anos tamén teñen recoñecido un crédito de libre configuración pola Universidade da Coruña de Santiago, co cual eso tamén nos fai que hai xente xoven que sí que veña ás nosas xornadas, que se impliquen, incluso algúns acamparon en tienda de campaña ali ao pé da asociación para poder estar os días das xornadas. E un pouquinho así resumido e moi rápido, pois é o que facemos. O que facemos no Concello sí que sería para outra conferencia aparte, porque sí que é verdad que ao longo destes últimos anos sí que se fixeron moitas actividades, pero bueno, vosotros hoxe aquí queredes escoitar o que se fai en Cabreiros e un pouquiño metino a colación simplemente para decirvos que o que facemos sobre todo é intentar que se complementen unhas coas outras e que o que se fai nas asociacións que ao mellor tamén lle sirva ao Concello para coller recortes e dicir, pois mira, ao mellor por aquí tamén podemos seguir ampliando estas actividades, ou ao revés, ou ao mellor facemos unha actividade no Concello que vemos que é exitosa, como por exemplo onte tuvemos a Aurora Marco da Universidade de Santiago falándonos ali das mulleres guerrilleiras galegas e dicimos, jolín, pois tuvo moito éxito a actividade, gustoulle moito a xente, pois ao mellor tamén podía ser unha charla precisamente para levar as xornadas, porque nas xornadas estamos falando de que temos unhos aforos mínimos de personas de 80, 90 persoas e, bueno, se hai teatro, eso se pasa a 100 e pico, si pasan, ao mellor, porque a veces quedan na porta de pé. E, bueno, eu pola miña parte, pois nada, simplemente darvos as gracias e, en todo caso, se despois queredes preguntar calquera cousa, pois encantada de podervos respostar. Xa para rematar, pois, bueno, temos aquí outras fotos que van a salir aí sobre presentacións de libros. Escollimos estas 4, son moi singulares, non? A de Carlos Reigosa, co tema de Pepa a Loba, porque Pepa a Loba, pois, bueno, que foi fuxitiva, bandoleira, que ven da zona do Ourense e acaba recalcando ali, cerca de Cabreiros, ali en Lousada. Entón, despois dali de Lousada, pois, elas crea un pouquiño un dominio moi particular, ao estilo bandoleiro. Evidentemente, foi unha muller moi curiosa, recomendo-vos, se non liste de xa, me imagino que algunhas persoas das que están aquí sí, o libro. Bueno, camiña moito polas terras de Cabreiros, Roupar, Lousada, Carrizo, Santavalla. Entón, claro, eso a Carlos Reigosa, pois, cando lle plantexamos, pois non tuvo ninguna dificultade en vir. Que buscamos con isto, que quero dicir que buscamos moito nestas presentacións de libros cousas que realmente esteñan pretas de nós, se acerquen a nós e nos batan de primeira man. Ao lado está Antonio Reigosa, non teñen ningún parentesco, este é un escritor de Lugo. Antonio é un fenómeno, as cousas como son, e tamén nos trouxo aquí porque iba moito a colación de que nosotros levábamos tempo traballando en buscar a literatura oral que se está perdendo muchísimo, e, bueno, no rural, igual que en calquer vila, hai contos, fadas, lendas, regueifas. Entonces queríamos que esa historia saía para diante. Quen mellor que Antonio Reigosa, que leva un traballo, bueno, non hai máis que visitar a súa páxina que a tedes aí en internet, Galicia Encantada, para darvos conta do nivel que este home ten como humanamente e profesionalmente. Veu aquí a Cabreiros, primeiro presentándonos un poquinho o seu traballo, e despois si fixemos ali unhas polafías que tuveron moito éxito, e que precisamente este día 8 estaremos tamén con el en Santavalla. En Santavalla tamén volve a haber outras polafías ali o día 8. Se non me pasas a esa, pois escollemos tamén outras dúas fotos. Unha é onde está a Bocazón, de Vilalba, Mini, Paco Rego e Mero. Bueno, aí foi un pouquiño co antes e agora da escola rural, que se presentou aí un traballo, e eles son lenda viva das escolas rurais, sobre todo falando de Paco Rego, Mini e Mero,
e podían dar constancia de por que eles siguen apostando pola escola unitaria. Aí nese vídeo está, para min eu sempre dixen que dentro da humildade destes documentais o tema da escola unitaria a Cabreiros cando se quitou a escola unitaria debeu ser alá polo ano 1998 pois Cabreiros perdeu parte da súa identidade pero non Cabreiros solo, calquera parroquia onde tuveron a escola unitaria eu creo que se equivocan e non vamos a meternos en camisas de 11 varas falando da administración porque entonces teríamos aquí hasta as 12 da noite pero eu digo que se equivocan porque feito está acabaron coas escolas unitarias que había en toda a zona, fixeron un centro comunitario grande, que agora, de pasar a ter 400 plazas, pois teñen 50 plazas e a mitad deles está vacío. Eu creo que habría outras solucións onde as escolas unitarias, en vez de desfacelas todas, habría que reunilas e potenciar ese traballo. Eu son desa opinión, de feito aí tamén se ve, e hai moitos nese documental un pouquiño a opinión de moitos mestres que pasaron desde o ano 1920 hasta que se cerrou, hasta 1998, e creo que todos opinan igual sobre a escola unitaria. Aí, nesa conferencia, pois, tamén tratouse un pouquiño deso. E que dicir da outra foto? Evidentemente, pois aí está o noso amigo Xosé María dándonos unha lección de arte, unha lección de etnografía, unha lección de todo o que aquí se fai en UME, que é maravilloso. Entonces, moitas veces tamén nosotros queremos que aprender, e aprendemos con este tipo de ponencias, como que non. Para nosotros, ter a José María, por exemplo, non é porque esteña aquí ao meu lado a marcar o seu número, que sempre está operativo, sempre o seu número e tal cual, pois para nosotros sírvenos tamén de apoio e de axuda, é unha muleta, é como a Xosé María moitos máis, que nos botan unha mão para que isto siga circulando. Tamén facemos o que dicía aquí Manuela, moito teatro, tanto teatro profesional, aí temos a Celso, mas temos a Cándido, que estuveron ali, igual que estuvo Paula Carballeira, igual que estuveron outros moitos, como tamén o teatro aficionado, porque non hai que esquecer que o teatro aficionado é a semente do teatro profesional, parte do teatro profesional débeo á semente do teatro aficionado. Todo hai que empezar, todo ten unha escola, e ao final acaba aquel que pode ou quere ou desexa, pelexar un poquinho máis arriba, acaba aí. Pero para nosotros tamén é unha actividade onde aglutinamos muchísima xente, como dicía Manuela, porque realmente gusta. E se gusta, pois temos que potenciarlo, está claro, e así o facemos. Tamén, para terminar xa, igual que falábamos antes, mira, aí temos as fotos das polafías, esta señora que está aquí en primeira instancia, arriba, ali, pois é nada menos que é filla de Caetano Arias, un poeta de Santa Valla que a verdade é que ten unhas poesías que son unha maravilla, pero aínda o máis fascinante, xa as poesías son galeches, é que esta señora que ten cerca de 90 anos nos las esteña recitando aí. Eso é o tema. Igual que, como vedes, os máis, uns cantando nos contos, outros regueifas, outros lendas, pero aí tuvemos unhas xornadas, pois, que quedaran no recordo, porque realmente a literatura oral está na mão desta xente. Eu, agora mesmo, se me apuras, se teño que transmitir toda esa literatura oral, eu xa non a sei. Sabrei un 30%, un 40%, pero un 60% ponlle, pero hai muchísima que se perde no camiño. Unha cousa que tamén habría que facer, é algo como o que se está facendo aquí nesta asociación en UME, mirar polo patrimonio. Isto, para min, e desde a miña opinión, tamén é patrimonio. Para terminar, pois, temos aquí estes 4 traballos que se fixeron e que son unha vertebración do que se traballa ali nas xornadas. É unha vertebración que se foi salindo, foi avanzando no tempo e íbamos vendo, claro, isto faise pois un cada 2 anos, máis ou menos, porque costa moito traballo. Aquí, ao fin e ao cabo, liquidez cero, axudas ninguna. Pero facémolo, moitas veces, completamos un traballo co que nos dá. O que sacamos de vendelo, pois podemos facelo outro. E despois, sobre todo, coa axuda dos veciños, que son os verdadeiros protagonistas. Estas historias son deles. Que ten que haber alguén que realmente, pois, co guión e que leve un pouquiño a voz cantante e tal e cual, de acordo. Que ten que haber alguén que esteña detrás dunha cámara, como por exemplo o caso de Fernando, veciño tamén ali de Cabreiros, e aquí estaremos sempre eternamente agradecidos, de acordo. Pero estas historias son deles, son do povo. Empezamos cos músicos, cos orquestas, a vedes que por ali, Cabreiros, Burgás, foi sempre terra de grandes orquestas, hasta que, gracias a eles están hoxe aí Panorama e París de Noia, que se non houbera músicos antes non sabía agora. E, tamén houve que rendirlles un pequeno homenaxe, e aquí podedes ver incluso a xente tocando con 80 e pico de anos co saxofón e andando os dedos para arriba e para baixo, que é unha maravilla. Aquí o podedes ver. O seguinte traballo, fixémoslo sobre o toxo. Hai algúns que aquí xa se puñeron na televisión de aquí, a mí personalmente sempre me piden, e eu digo, para iso é,
para a divulgación, senón para que o facemos. O toxo pois surgeu porque sempre, como dicía Manel Rivas, é curioso que Galicia está plagada de toxos e según pasas a fronteira xa non hai ningún, é como unha semente, como se botaran a semente en Galicia, no resto de España non era. Entonces, creímos e consideramos, despois de falar muchísimo coa xente de por ali da zona, que, bueno, que dábamos conta de que serveu no seu momento para potenciar a economía dunha familia. Pois claro que servía, tanto para o gado, para darlle de comer ao gado, como para quentarse, como para facer a leña, como para facer as fornadas de forno, como para estrar as vacas e sacar o esterco. Aquí está un poquinho explicado, pero explicado sempre por eles. Isto foi, fixos o guión e tal, e aquí está o documental. O seguinte foi o que vos falaba das escolas unitarias, de como, evidentemente, no ano 1923 se empeza a xestar ali o tema de facer unha escola por mediación do cura e máis do mestre que ali había, porque se estaba dando escolas en casas particulares. Se arranca ese proceso, párase na guerra, párase durante 15 anos na guerra, despois volve a arrancar outra vez, no ano 1946 é o primeiro curso que hai nesa escola que agora mesmo está aí, non? Entón, explícase un pouquiño como é ese proceso, e máis despois como pedagóxicamente van se millorando educacionalmente, millorando ou non, bueno, distintos, é unha educación distinta, e o van explicando os profesores que ali houve, non? Profesores que ahora mesmo están xubilados xa, outros as fillas deses profesores que xa morreron, e ao final os últimos profesores que ali estuveron en Cabreiros. E este ano presentarase, xa se presentou en varios sitios, pero aquí nas Pontes teño tamén o gusto de dicilo, que nos chamaron ainda non hai moito tempo, se presentará aí na Casa do Peso en enero, a finales de enero, pois o liño, arte e cultura. Tamén todo o traballo sobre o liño, e tamén un pouquinho antropolóxicamente, porque veu aquí, como veu, de onde veu, que significou. Tamén un tema educacional, pedagóxicamente, e deso sabe moito Paquita, que está aí mirando para min, cousa que lle agradezco que esteña aí, porque é un fenómeno, e tamén, evidentemente, todo o traballo que ela fai no Museo de Narla en Friol, parte del, e dependendo do liño, e traballa con distintas edades. Tamén se ve aquí, se ve ela, e se ven outras moitas cousas, coa música de Muxarega, con moitas cousas. Non podo dicir moito máis, porque, evidentemente, isto hai que velo, e vemoslo ver aí, se Dios quer, na presentación. Pero, para poñerlle o punto encima de aí, mirade, isto pode gustar máis ou menos, é como unha película, unha obra de teatro, calquera outra cousa audiovisual, pode gustar, uns pois está ben, outros pois non, outros non me gustou tanto como pensei que me iba a gustar, pero as carátulas é o de menos, o que importa é isto de atrás, todo isto de atrás, toda a xente que aquí hai, todo aquí, nombres e nombres e nombres. Isto é todo xente dali, xente do povo que traballa cos seus conhecementos para que queden aquí. Eso é o importante desta historia. O resto, pois, bueno, estará mellor, estará peor. Eu espero que guste, como a sempre, o normal. Se son un pouco tamén o pai da criatura, entre comillas, pois, como a outros moitos que están ali, traballando comigo, e máis con Manuela, pero o importante é iso. Tamén temos que dicir, para terminar, agradecervos desde logo que estuverades a santa paciencia de aguantarnos, e despois, unha cousiña. Nosotros poñemos voz e tamén poñemos cara a toda esta historia, pero detrás de nós hai muchísima xente, para elas, desde logo, se non dixéramos aquí, pois estaríamos faltando un poquinho a verdade. Tamén hai muchísima xente detrás de nós que nunca lle falta unha hora para que este engranaxe enganche no primeiro piñón e siga. Por iso que con esas fotos que antes víamos aí, e víamos muchísima xente, 80, 90, 100 persoas, non nos podemos negar a según termina esta xornada sentarnos outra vez uns mirando para outros e empezar a escribir ou a buscar ou a facer de maneira que po ano teñamos a posibilidade de que eles poidan disfrutar como disfrutamos nós. Moitas gracias a todos. Moitas gracias. Abrimos un turno de preguntas, pero a mí o que me gustaría decir tamén é que xa nos gustaría os ponteses ter unha asociación aquí nas Pontes, eu tamén teño envexa, como a deles, lóxicamente, porque o traballo que fan eu penso que é importantísimo, e máis no medio rural, e nas condicións, lóxicamente, que eles o fan. Bueno, pois, se tedes algunha pregunta, que facer? Si, eu queria preguntar, como é un traballo que levades feito xa ultimado ao largo do tempo, que valoración facedes sobre a repercusión que ese traballo ten na vida da parroquia? Manuela, ou Lulia? David, que se queres complemento. Pois sí, Chucho, tens razón.
Ten razón. Nosotros, isto debería de servir para máis cousas. É unha das cousas que nosotros intentábamos sempre tamén é que servira para que Cabreiros, por exemplo, ou o Concello de Xermade, vamos a falar de cantidades, de cantidade de números. En vez de ter, cando eu tiña, por exemplo, 20 anos, Xermade tiña 2.600 habitantes. Hoxe ten 2.000, ainda non chega nin aos 2.100. Cabreiros, cando tiña 20 anos, éramos 600, hoxe seremos 300, 350. Nosotros con estes traballos, moitas veces, queremos tamén dar, polo menos, unha pequena porta, abrir unha pequena ventana que a xente entenda que o rural tamén é un sitio onde se pode vivir, onde se pode estar de maravilla. É onde, se non somos os dali os que nos quedamos, ou os que se queiran quedar, que veñan de fora. Porque non solamente basta con facer isto socio-cultural. Sí, cultural, evidentemente, se non traballaríamos nese eixo. Socio, igual, a sociedade ten que moverse, pero tamén se ten que mover no outro sentido. Se Cabreiros sigue nesta dinámica e Xermade sigue nesta dinámica, igual eu non vexo, pero igual dentro de 20 ou 30 anos estamos falando dun concello, pois morto. Morto. E tamén é verdade, e Manuela o sabe perfectamente, igual estadísticamente ten máis datos que a min. O 60% da población, agora mesmo en Xermade, pasa dos 60 anos. Pasa dos 60 anos. E esa é a gran teima. A gran teima que se ten moitas veces cando analizamos e dicimos, que temos que facer? Que podemos facer? Pero claro, iso é unha cuestión moi subxectiva, miña. Non? Obxectivamente, cada un pode pensar o que queira. Eu, sinceramente, que máis que me gustaría que houbera nenos, que se quedáramos nenos, que non sei que, pero, sin embargo, non. E a mí me dá, bueno, flipo por colores, agora mesmo, cando vexo aquí o parque na primavera, máis no verán, aquí nas Pontes, cantidade de nenos que hai, eso é espectacular, ese é o futuro dun pobo. Fala máis, despois que non xestione, xa haberá un momento, poñerán unha urna en algún lado para dicir se o xestionou ben ou mal, e haberá momentos de cambio, pero sin eso estás perdido. Xermade hoxe mesmo ten unha cadencia total entón estas xornadas tamén, e outros moitas actividades que se fan ali, é para intentar implicar e dicir, pero, jolín, botádenos unha man, quedadevos aquí, e sede tamén un pouquinho. Agora tamén te digo unha cousa. Dicía yo a Antonio, cando estivemos falando antes, o que nos pode pasar tamén ás persoas que agora mesmo estamos involucrados nestes proxectos é que igual tamén temos un problema xa de memoria, porque eu igual cando tiña 18, 19, 20 anos non lle prestaba atención ninguna a estas cousas, e igual agora mesmo xa me empeza a fallar a memoria, pero precisamente temos que ser nosotros os que busquemos ese acicate para que non lles falle tanto como me fallaban a mí, jolín, entendes? Por eso. Claro, pero é que sí. Entonces eu, Chucho, non sei se te contestei un pouquiño por onde iban eses tiros, non? A eso mismo que acabas de falar ahora, notastes máis implicación tanto por un segmento da sociedade como por outro no feito de intercomunicarse? Sí. Está claro que aquí quen leva a palma, por eso dicía das luces e das sombras, e me dixo Manuela, te date conta que aquí se fixo os créditos, que foi unha idea bárbara por parte de Jesús, que non está hoxe aquí, dos créditos. Pero os créditos non hai que equivocarse. Nosotros sabemos perfectamente que o 95% da xente que solicita un crédito para vir ás xornadas é porque se lle dá o crédito. Pero non pasa nas xornadas, pasa nunhas xornadas na universidade, que tú tes 80 persoas mirando para ti, e se non fora polo crédito había 8. Eso está claro. O que pasa que despois tamén hai que decir que dese 95% faltaríamos a verdade, se sumáramos ou se déramos un pouquiño máis para arriba o porcentaxe, sería faltar a verdade, que igual hai un 15% que volven para o ano seguinte, porque lles interesou que viron. Pero é un 15%. Se damos máis para arriba, Manuela, eu penso que estamos faltando a verdade. É así. As inquietudes moitas veces, pois, non sei, eu sempre digo que hai un exemplo moi claro, e ou me pasa, lle pásanos a nós, pásanos a calquera persoa que levamos anos traballando nun proxecto. Dúas persoas tomando unha cerveza e barullando e dille un ao outro, xo estou convencido de que para a carreira o mellor é o galgo, pola súa fisonomía, pola súa estreitez, pola súa aguante, por todo, é o galgo. E dixo yo outro, bueno, home, depende da longitude da carreira, tamén está o mastín. Entón, moitas veces é iso. Hai proxectos que son para mastís, non son para galgos. E hai que aguantar. E son para mastís. No caso de Ume, no caso de Cabreiros Xermade. Eso témolo clarísimo, porque se non temos unha dosis de paciencia especial, desde logo estamos perdidos.
Eu o que quería un poquinho engadir, así para completar un poquinho o que dice José Manuel, e que si é verdad que, por exemplo, nosotros cando empezamos a facer ali as actividades, pois o mellor xuntábamos grupos moi pequenos de xente, pero despois, como dice moitas veces José Manuel, que lle esas palabras, as sinerxias, porque isto xa quitaron o PowerPoint, pero as fotografías que veíades nas polafías, claro, as polafías foi un día, 1 hora e media, sí, pero que estuvemos durante semanas, parroquia por parroquia, falando cos maiores, e iso leva o seu tempo, que naide o ve. Igual que estas xornadas son falar con xente, ter a opción A e a opción B, por se che falla isto, meter o outro. E há moitas cousas detrás, bueno, os que organizades aquí estas xornadas e todos sabedes de que vai isto, pero é un traballo que moitas veces non se ve, pero que de aí van nacendo outras cousas e te quedas coa curiosidade. Pois mira, que ali ven ao Concello unha señora que resulta que parecía que era argentina, pero non, era unha señora de Xermade que estuvo 40 anos na Argentina e agora volveu ao Concello de Xermade, e cando nos veu e nos contou esas historias, e a raíz de aí José Manuel, que é un xenio, pois ten aí un proxecto maravilloso que a ver se o chega a facer coa xente de ali do Concello. Non lle vamos a descubrir máis, pero sí, vamos adiantando o traballo. Pero que moitas veces de pequenas cousas van nacendo outras, e de unhas actividades vamos organizando outras. E agora podemos organizar, creo que calquera actividade, que sempre vamos a ter xente. Eu me acordo que nos empezaron a facer as actividades de igualdade, eu en ese momento nos levaba, pero eu me acordo que algún compañero meu organizou unha actividade e creo que lle foron 5 mulleres a unha conferencia de... E iso é unha mágoa para o propio Concello e tamén para a persoa que vai dar a conferencia, que chega ali e sempre che gusta ter un aforo e poder compartir con outras xentes, e que che veñan só 5 personas, agradeces moito a esas 5, pero dices, que pena que non disfrute máis xente isto. E agora, a veces o que tes que facer, ou o que facemos nós, é darlle volta ás cousas. Eu sabía que ao principio, cando nosotros celebramos o día 8 de marzo, que é o Día Internacional da Muller, e nosotros, claro, eu tiña a premisa dos meus compañeros de que viñan 5.000 e digo, como podo facer eu isto diferente? Pois organizamos unha cena baile e temos 136, pero que non é só a cena baile, para elas o importante é a cena baile, pero para nós non, porque primeiro vai unha exposición sobre mulleres, unha conferencia sobre autoestima para a muller, unha conferencia sobre, en un ano nos acompañaron da Asociación de Mulleres Separadas e Divorciadas de Lugo, que fan moitísimas cousas e nos enseñaron como traballaban elas para que as asociacións de mulleres de Xermade puderan tamén coller recortes, por decirlo así. Este ano pasado tuvemos a Margarita Cimadevila, que estuvo no CERN en Suiza fai uns anos e é mestra no Instituto Urbano Lugrís, ela é física e pintora. Intentamos un pouco empoderar as mulleres do noso Concello e que vexan o valiosas que son, o importantes que son, porque non son só esas amas de casa, que son moitísimo máis, porque son máis, son fillas, son cuidadoras, son traballadoras do campo, son traballadoras na casa, e que teñen un papel vital para que moitos desos homes que viñan a traballar ás Pontes ou traballaban en outros puderan vir, porque todo o resto do traballo facían elas. E despois, imagínate, nosotros aproveitamos que tiñamos unha muller, en este caso cunha discapacidade, ademais, ali no Concello, que lle gustaba moitísimo pintar e lle gusta, e lle pedimos que nos pintase un cadro para metelo. Nosotros participamos este ano máis o ano pasado nun proxecto internacional con Nicaragua, por medio da asociación da ONG Axuda en Acción. E entonces queríamos poñer unha imaxe nosa, a parte do escudo do Concello, que está moi ben, implicar a xente do Concello. E entonces fixemos un poquinho eso, esta muller que pintaba, nos pintou un cuadro, pedimoslle que fora un poquinho pasado e presente da muller rural, entonces seguir valorando ese papel da muller e da muller rural. E o que dice José Manuel, que se pode seguir vivindo no rural, e ben, e hoxe encima temos, por suerte, moi boas comunicacións e nos podemos desplazar moito mellor que fai uns anos. E entón, un cuadro dela foi o logotipo de todas as actividades de igualdade que se fixeron tanto aquí como na Coruña, como en Nicaragua, sobre igualdade. Entón, bueno, todas estas actividades van creando esas sinerxias e esas relacións, e vamos tecendo redes e con outras xentes de outros concellos tamén, e entón, bueno, vamos seguindo facendo actividades. Pero como o mastín, carreira de largo recorrido.
pero seguimos con ilusión. Non, En concellos como As Pontes ou outros concellos, tedes a sorte ou temos a sorte de que hai tantísimas actividades que a xente a veces ou selecciona ou a veces non se para. A veces temos carteles colocados en todas as esquinas de mil cousas. É como cando nos chega a casa o correo e hai correo que vai directamente á basura, porque a mí me pasa en Xermade, nosotros as actividades do concello se envían a todos os domicilios, co cual nadie pode decir que non se enterou, pero hai xente que directamente chega un papel e como non sexa do banco ou algo así que lles poida preocupar, moitas veces vai á basura. E é verdade que a veces eso, pois que tedes ou temos moitísimas actividades nos concellos e, bueno, a veces a xente, pois, un poquinho que elixe unhas ou outras e a veces un non se entera porque tampouco non se quere enterar. Eres unha pedagoga dinamizadora de todo un concello, coa axuda das asociacións, pero... Sabes que pasa? Perdón. Sí, por iso eu poñía o adxetivo que lle puxen cando presentei. Eu creo que para min, o mellor adxetivo que ten esta compañeira, que levamos feito moitas cousas en paralelo, da man, e seguiremos las facendo, se podemos, non? Pero o mellor adxetivo que lle poño é valiente. O curioso é que sexa unha asociación plural e que se olvide o mellor de facer, como se fai aquí moitas veces, reunirse solamente para comer e que lle den o protagonismo á xente maior, que aproveiten as súas experiencias e que axuden a romper do que ti falabas, que é a soidade que hai no mundo rural. Porque eu teño asistido ás jornadas e para mí que son un éxito. Que haxa 80 persoas e que se reencontren, porque imagino que a xente do rural haberá meses e meses no ano en que non se ven e aproveitan as jornadas para verse, reencontrarse e perder esa soidade que teñen ao longo dun inverno. Para mí, xa solo por iso, son un éxito. Esa é a nosa gran preocupación. Pero tampouco podemos, facer grandes cousas, porque ahora mesmo, a nivel económico, nosotros, por exemplo, non nos costaría. Para que vamos a dicir? Costaríanos, pero tampouco facer unhas xornadas agora no inverno. Facer moitas máis cousas. Pero é de onde? De onde sacamos? Non hai, non. Ali para as xornadas están nos axudando o Concello, que hai que dicilo de gran maneira. Pero nos dá a Diputación de Lugo 700 euros por todo este traballo que se está a facer. 700 euros que non nos chegan para nada. Para nada, entendes? E encima, casi, dos 700 euros teñe que descontar 150 en folios, porque pidincho un Quijote. Aquí, Manuela, 150 van en folios. Porque eso pidinche ali hasta de que color traía as gafas o ponente. Entendes? Entonces, bueno, ao final, e van de 700 euros. Presentes estes proxectos, estes teñenos todos ali, presentados antes de empezar. Contestación ninguna. Para nada, isto cero. Entonces, moitas veces tamén cansas, non? Dicirte, claro que, dices, joder, se axudaran un pouquinho, perdonado máis presión, tamén se podían facer máis cousas, e igual a xente podía no inverno pasar un pouquinho máis agradable. Pero é con que? Ese é o problema. Pero, bueno, dentro das nosas limitacións, fais o que se pode, igual que en moitos máis sitios. Xa que eu sigo dicindo que aquí nas Pontes hai moitísimas actividades, e, evidentemente, creo que é un concello que se move bastante ben no tema de cultura, pero que vai máis xente ou menos xente, claro, eso xa é algo que eu teño ido a bastantes charlas, unhas, bueno, si, había xente, outras non tantas, e para min, desde logo aquí estou encantado da vida, encantadísimo da vida. Co día que fai un xoves ás 8:30 tal, encantado da vida, encantado da vida. Eu sei que moitas veces vamos á universidade, Manuela, e teño dito a Suso, que nos invita igual a algunhas xornadas, o primeiro que lle digo, cando vexo entrar toda aquela marabunta de chavales, dixo, que, Suso? Hai crédito, non? Si, hai crédito. Senón, pois, bueno, entendes? Estaríamos xogando ao chinchimón, está claro, que echa así. Pero, bueno, as inquietudes moitas veces hai que destapalas, e hai que pelear para destapalas. Nada máis, senón, tampouco faz nada. Se te quedas mirando uns pos outros e tú ben sabes que levas traballando neste eixo moito tempo, pois iríamos simples momias, e non pode ser. É o que intentamos, nada máis. E, sobre todo, agradecer a que nos axuda. Temos que dicir que ahora mesmo no rural hai muchísima xente nova que ten muchísimos medios a nivel de preparación para poder coller o carro. Que sucede que non se van a quedar. Ese é o problema. Pero é o que moitas veces botamos en falta e dicir, a ver, cando empeza a pasar esa data, que igual son 10 anos, que, bueno, que un anda un pouquiño como nos pasou a todos,
e despois pois, arrancan con forza porque veñen moito máis preparados que ti, igual tú dándolles unha pequena directriz, pois collen o carro. Ese é o problema, que ten que coller o carro. Aquí hai 60.000 cativos e ali son 60, entonces aí é o gran problema, que ali tes moito menos onde escoller, pero quizá esa dificultad nosotros non podemos facer nada, mas que ventes poidamos seguir loitando nada máis. Resistir. Mastín. Bueno, non sei se tedes algunha pregunta máis. Se non, pois agradecerlles unha vez máis, felicitalos polo traballo. Decirvos tamén que non paga publicidade, vou non facer eu, que vallades ás xornadas que paga a pena ir ás xornadas que organizan en Cabreiros. Bueno, queríamos tamén agradecerlles cun agasallo e agradecer ao Concello a súa colaboración na organización destas xornadas e ao mesmo tempo pues, lembrarvos que o último día das xornadas será o 21 de decembro, que é venres, e presentaremos a número 5 da revista de hoy. Moitas grazas e a máis.